Pois estamos de novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Jacobo Pérez, alcalde de Caldas de Reis. Benvido, señor Pérez. Ben hallado, boas noites. Bueno, empezamos polo Congreso, porque está todavía a celebración aí, non? Sí, o Congreso do pasado sábado, onde foi reelexido como secretario xeral David Regades como secretario xeral da provincia de Pontevedra do Partido Socialista. Bueno, é unha aposta forte e ademais o señor Regades que é a terceira vez que é a terceira, sí, é o terceiro mandato que acaba de estrenar, que acaba de coller, lóxicamente única candidatura, aclamación total, sí. E ademais a forza que ten dende a posición que ten como delegado da Zona Franca, non? Sí, tamén. Vamos a ver, apóstase por unha continuidade, un equipo unido, unha provincia unida, cuns moi bons resultados, que é o traballo destes últimos 8 anos que pois deron como resultado esa única candidatura, esa... Vigo pesa moito, pero a provincia de Pontevedra é a máis socialista das 4 galegas, non? É unha das 10 máis socialistas de toda España. Sí, é o resumo do que se leu do Congreso, do que falábamos fai un pouquiño, non? É dicir, o traballo ben feito, pois dá os resultados, o traballo ben feito tanto por todos os meus compañeiros que están, tanto os que están na oposición, que tamén lle toca, e tamén fan moi bo traballo, e todos os compañeiros que tamén pois están nos postos de alcaldes ou alcaldesas, e tamén os 8 anos que preceden a esta nova deputación, que con Carmela Silva ao fronte tamén fixo moito e moi bo por todos os veciños e veciñas de toda a provincia. Claro. Bueno, digamos que os congresos sempre poñen un poquinho de euforia, de adrenalina para toda a familia, non? E entón supoño que hoxe están así un poquinho, incluso vostede ten que celebrar que, digamos que foi elexido secretario provincial de emprego dentro do Partido Socialista do provincial, vamos. Sí. Esa é unha responsabilidade, vostede é un novo como alcalde, leva uns mesiños, está aí nos 90 días, 100 días. Bueno, ahora xa son un poquinho máis, 120, 130, sí, pero bueno. E, bueno, esta responsabilidade, bueno, tamén, digamos que na comarca, na nosa comarca, hai moitos representantes, vale? Sí. Vamos a ver, alcaldes, compañeiros, concelleiros... Eu, ao final, pese a levar os 100 días, como diste, de alcalde, son casi 19, casi para 20, relacionado no mundo da política, primeiro na entidade, despois como concelleiro e agora como alcalde. Bueno, é un posto que, bueno, cando toca, e toca no momento no que, bueno, hai unha bagaxe, hai unha experiencia, e sobre todo, bueno, contento porque sempre que te nombren ou que pensen en ti para formar parte dunha executiva é de agradecer e é unha responsabilidade e sobre todo porque nos abre moitas posibilidades tamén a que Caldas, que despois deses 46 anos xa con gobernos socialistas ao fronte, con alcaldes socialistas ao fronte, pois lóxicamente ten que ter tamén, nós consideramos que tiña que ter unha presencia nesa executiva. Claro. Como van estes casi 2 aniños de que, aínda que vostede leva 100 e algo de días, hai que facer xestión, e estamos casi nos 2 aniños. Se tuvera que decir un tramo ou un porcentaxe de xestión do comprometido fai 2 anos nas eleccións de pasado 23, canto estaría feito ou en fase de facer? En fase de facer bastante máis da metade, feito posiblemente un pouquiño menos, eu rondaría nun torno dun 40%, entre outras cousas, porque témolo falado en moitos plenos, incluso aquí cando estuve a última vez, sí. Sobre todo polo feito de que temos moitas cousas que Caldas ao final, igual que outros moitos concellos, pero Caldas necesita moitos permisos sectoriais para facer moitas das obras e dos proxectos que queremos levar a cabo. Entón, pois, bueno, eso está nos retrasando un poquinho en canto que é a execución definitiva, pero, bueno, somos ambiciosos, temos os proxectos en marcha case todos, e os que non están xa en marcha, pois estánse acabando de redactar. Que pasa no colexio de San Clemente coa unidade infantil, onde hai 2 nenos que quedan sin atención e sin... E que pasa coa consellería? Por que esta decisión ou por que esta situación? Vamos a ver, nós non acabamos de entendelo porque, bueno, todo isto non é de agora, non é novo. Isto iniciouse xa do ano pasado, do curso pasado, cando durante o mes de agosto, pois, bueno, a Consellería eliminou unha aula de educación infantil no colexio de San Clemente, e hai que ter en conta que naquele momento
o cómputo daba, é dicir, se houberan tido en conta os dous rapaces con discapacidade que había, un que computaba doble e outro triple polo porcentaxe da discapacidade, non terían que haber anulado aquela aula naquel momento. Bueno, naquel momento fixeron o que nos entendíamos que era un parche, que foi algo que tiña que haber vido de por sí, ou que podería haber vido da mesma maneira, que foi que eles dende a Consellería nombraron un mestre, unha mestra, neste caso, do Plan Mega, e bueno, con eso algúns foron ou compraron un engano ou foron enganados pensando que xa estaba todo resolto. Nós, por desgraza, xa naquel momento decíamos que este era un parche e que iba a haber un problema a futuro. Bueno, pois, como digo, por desgraza, pois tiñamos razón neste caso e agora o problema témolo encima da mesa. Son dous rapaces os que quedan fora, porque unha vez que se suprime unha aula, o número de matrículas disminúe con respecto ao ano seguinte. Co cual, agora mesmo, pois estamos con eses dous rapaces que quedarían fora, son dous porque non houve máis matrículas, pero tampouco hai a posibilidade de casaxa, e nos seguimos entendendo, igual que entendíamos fai eses 10 meses ou 9 meses aproximadamente, seguimos entendendo que isto ao final o que vai é a condenar o futuro do propio colexio, porque se non poden entrar rapaces en idade infantil, cando cheguen á primaria tamén se reducirán esas aulas debido a que se eu teño que buscar na vida para levar o meu rapaz agora mesmo a outro colexio. San Clemente é unha parroquia grande. San Clemente é unha parroquia grande, há moitos rapaces, ademais de San Clemente, tamén acuden rapaces de Carracedo. Non entendemos, de feito, en teoría reconoceron, en teoría non, minto, os pais reconoceron que era un erro, que se iba a solucionar, non se solucionou ata o día de hoxe, nós entendíamos que non se iba a solucionar con aquel parche que habían posto, e nós agora o que estamos pelexando é porque, utilizando os términos políticos, se nos devolva a aula que nos roubaron, que lle roubaron ao colexio, non? Porque, xa digo, é un colexio que ten unha historia, que ten uns anos, un colexio onde se está dando unha educación fundamental, é moi boa, por certo, de feito van a recoller un premio ahora o Venres, na UNED tamén, e, bueno, nós agora mesmo estamos nun proceso no que estamos tratando de colaborar cos pais, ca dirección, e con todos os docentes, para que se recupere esa aula. De feito, esta mesma, aparte de facer a recollida de firmas e colaborar ca recollida de firmas tamén nas dependencias municipais, constame que esta mañán presentouse tamén por parte do Partido Socialista no Parlamento Galego, presentouse unha pregunta, quedou registrada esta mañán unha pregunta parlamentaria, que nos vindeiros días, pois... Aos representantes da Consellería, as reunións coas consellerías, co delegado, co conselleiro, apuntan a unha posible solución ou pronta solución máis que posible? Pronta tería que ser, é dicir, o peche das matrículas e da baremación ten que ser xa. A día de hoxe hai dous rapaces que quedan fora. Nós esperamos que eles rectifiquen o antes posible para que todo o mundo poida ter a tranquilidade de que os rapaces van poder seguir estudiando no colexio. Bueno, antes decíamos que recolleu o cargo de secretario de Emprego no PSDG. Metémonos nos parques empresariales? Pois... Vamos alá, por onde ti queires. Hai algunha reunión pendiente? Bueno, os parques empresariales, lóxicamente, para Caldas teñen moita importancia, para todos os concellos. Aquí falamos máis ben de asentamentos, non? Porque o Parque de Veigas de Almorzar, que é o que está aí, sigue o tapón ese no Ministerio? Como está iso? Sigue o tapón no Ministerio, é algo co que seguimos a pelear, é algo que nos vai levar algún tempo... Ministerio de Infraestructuras. Ministerio de Infraestructuras, efectivamente. Sigue o tapón, é algo que nos vai levar un tempo desencallar a situación. E falamos de gobernos amigos, de Partido Amigo. Sí, é dunha lei que está polo medio, que teremos que adaptarnos a ela e teremos que ao mellor, o que estábamos buscando, que era abaratar esa posibilidade de desenrolar ese plan especial de infraestructuras e dotacións, pois teremos que adaptalo o máis posible á normativa vixente, pese a que ao mellor pois teña un coste un pouquiño máis elevado do que a nos gustaría. Son cuestións distintas, non? É dicir, por exemplo, o que é o asentamento das Veigas de Almorzar, do Parque Empresarial das Veigas de Almorzar, que é un asentamento que ven, pois, Clesa dende fai 50 anos, e a novas empresas que se foron asentando aí, como xa está máis que sabido e estudiado. Despois abriuse a posibilidade de dúas novas vías.
unha que é a ampliación do polígono do Pousadoiro, principalmente de Villa García, pero que abarca 100.000 metros cuadrados, porque está no límite de Caldas, que está no límite de Caldas, xusto, e abarcaría pois 100.000 metros cuadrados que estarían en Caldas. De eso vai haber noticias pronto, ou polo menos algunha reunión está prevista, non? Sí, eu penso que nos vindeiros días firmarase ou asinarase xa o convenio que dé inicio á creación desa ampliación. Tamén eu non me gusta dar datas porque é moi fácil que os políticos nos equivoquemos, pero sí que eu podo dicirche a día de hoxe que hoxe pola mañán estuve en Zona Franca e eu antes do Brán teremos noticias tamén para darlle sobre todo os empresarios que teñen terreos e que están pelexando polo desenrolo e pola creación do parque empresarial de Paradela Carracedo. Paradela Carracedo. Digamos que os estudios técnicos e a viabilidade, en este caso, David Regades, como delegado da Zona Franca de Vigo, digamos que a Zona Franca é o ente que se vai encargar de facer esos estudios, ¿no? Exactamente, o estudio prácticamente está rematado, como digo, e bueno, sí que teremos a deferencia de que hai uns grandes tenedores, por decirlo de alguma maneira, de terreos na zona, será pois cos primeiros os que nos reunamos, claro, porque son os que impulsaron ou trataron de impulsar as posibilidades, ademais o de Carracedo, de Paradela na parroquia de Carracedo, ese, no lugar de Paradela, a parroquia de Carracedo, digamos que queda moi ben conectado coa autopista, sí, coa AP9, non? E a Nacional 550. Eso é unha das cousas que máis apetecible fai este polígono, claro. É dicir, é un polígono que pois ten o acceso, prácticamente no propio polígono ten o acceso á autoestrada, claro, AP9, non? Que é unha dos hándicaps que pasan nas veigas de Almorzar, que habría que facer rotondas ou algo así para as conexións? Sí, vamos a ver, son... ou unha das... A dificultade, o que implica a dificultade nas veigas de Almorzar, a dificultade técnica das veigas de Almorzar é que xa hai moita parte construída. Como sabemos, é un asentamento que vende tan atrás que, bueno, ten a súa particularidade todo o largo da carretera, e aí o que nos obrigan é a facer, para facer os viais de servicio, dúas rotondas en altura que pois encarecen o que é o traballo para o polígono que é. O polígono de arriba, o polígono de Paradela Carracedo, estamos falando serían dúas fases, pero un polígono que se poden chegar a desenrolar 800 e pico mil metros cuadrados, 836 me parece que son, 836.000 metros cuadrados, entón, bueno, ten unha orografía, ten uns condicionantes diferentes que bueno, fai non moito máis, digamos, non máis apetecible, pero sí distinto de facer, con unhas facilidades que é un terreo virxe, por decirlo de alguma maneira, co cual pois facilita a creación dun novo e non a legalización dun existente. Bueno, como está esa campaña informativa aos maiores de 60 anos en Caldas? E que pretende o alcalde? Que quere o alcalde? Que son os objetivos? Vamos a ver, mandar unha cartiña explicando, sí, quere saber o alcalde? Vamos a ver, tanto o alcalde como o equipo de goberno, non? É dicir, nós temos 3.000 persoas maiores de 60 anos en Caldas. De 9.800 que somos, que teñamos 3.000 maiores de 60 anos, pois, lóxicamente, a nos interesanos primeiro para poder darlle a mellor calidade de vida e devolverlle da mellor maneira posible todo aquilo que fixeron por nós no seu día, non? Todas estas persoas maiores, pois o primeiro que queremos é saber e conocer de primeira man as súas inquietudes, as súas suxerencias, os seus problemas, e tamén que nos valga como un pequeno censo para saber todas esas persoas maiores que están solas, que ao mellor pois teñen menos contacto ca familia tamén, e que, pois, mira, tal e como pasou o pasado luns, bueno, o anterior, cando foi o apagón, pois tamén ter un contacto un pouco máis directo con esa xente. Pois, bueno, veuse claro na pandemia que fixéramos un traballo moi bo nese aspecto, e, bueno, agora xa viña de antes, pero tamén co apagón puxose de manifesto que hai moitas persoas moi maiores que, pois, viven no rural, que están soas e que son os que máis, lóxicamente, van precisar, pois, nun momento dado dun goberno que ten que estar, claro, ou dun servicios sociais, claro, que teñen que velar polos seus intereses. Que poida socorrer, que poida atender, que poida preocuparse, e que poida decir, necesito esto, ¿no? É saber onde están, como están, como... E como poden colaborar? Porque vostede presenta unha especie de formulario, claro, das cousas, das necesidades, non? Sí, nos, bueno, vía enquisa, queremos saber unhas cuestións básicas e xenéricas das persoas. Cousas, ¿no? Sí, totalmente, claro.
sen guisa que se pode crear... Digo, para que os veciños poden contestar abertamente. Sí, sí, totalmente. Isto, de feito, non hai que cubrir nin nome, nin apelidos, nin por suposto nada. Temos varios buzóns donde se recolle, tanto no Concello como no Fogar do Maior, como se pode facer vía internet con unha descarga, que sería completamente anónima. Entón, aí darános moitos datos e moito campo para poder traballar nun Fogar do Maior que leva máis de 20 anos traballando pola calidade de vida dos maiores, e para seguir traballando da mellor maneira posible, pois temos que saber o que nos están demandando a día de hoxe. A punto de abrirse o novo, non? A punto, están as obras bastante avanzadas. Eu penso que, bueno, está a piques de rematar a temporada das actividades do Fogar do Maior, agora remata co curso escolar prácticamente, pero entendemos que o ano que ven empezan si ou si xa no novo Fogar do Maior, e posiblemente pois demos algunha sorpresa durante o branco. Bueno. E esa zona de ocio na Tafona en que vai a consistir? Pois esa zona de ocio na Tafona, a Tafona convertiuse no espacio de ocio, valga a redundancia, de lecer máis grande, máis importante de Caldas a día de hoxe, con diferencia e con todo o respeto, lóxicamente, para o Xardín Botánico, para a Carballeira, que son outra cousa, non? Na Tafona, hoxe en día podes atopar dende o parque infantil con os rapaciños máis pequenos. Temos xa a pista multideporte funcionando dende hai uns meses, que tamén facía moita falta. Está a pista de pádel, están os paseos que tanto usan tamén a xente maior, e dende hai uns anos que se tuveron que retirar por diversas cuestións, sobre todo por o estado de deterioro despois do tempo, que se retiraran aqueles elementos biosaludables que tamén utilizaba normalmente a xente maior. Nos diseñamos un parque que lle demos en chamar o Parque do Maior, porque leva uns elementos, como son os elementos biosaludables, un campo de petanca, un campo de chave, que a priori son utilizados polos maiores, que evidentemente dos que vai poder disfrutar toda a veciñanza de Caldas. Pero creemos que cerramos o círculo de que toda a veciñanza caldense, pois nun único espacio, poidan estar todos ali, non? É dicir, con todos os servicios, ademais, a pé de todo isto, e no propio casco urbano, pois eso, poden estar os avós deixando os rapaces no parque, os netos no parque infantil, eles, pois... Que se vai a dar moito esa situación. Seguro que sí, seguro que sí. Por eso lle queremos agradecer tanto, e por eso temos que seguir traballando dende o Fogar do Maior e con estas políticas sociais tan importantes para toda esta xente. Bueno, vostede tamén, outra das facetas é que nos colexios e nos nenos pequenos pois lles dá charlas sobre a xestión do lixo e, bueno, do reciclaxe, o compost, todo isto. Como está esta situación, como nos comportamos ou como se comportan os veciños de Caldas, incluso aproveitando, porque o tempo aquí correnos moito, co dos restos de voluminosos, por decirlo de algún xeito. Empezando polos voluminosos, nós temos un servicio de recollida de todos os voluminosos, principalmente para os particulares, pois que, bueno, todos temos... Pero hai que avisar, non? Sí, temos un número de teléfono que se avisa, e depois, bueno, pois pasa o persoal do Concello a recoller e retirar, pois, eses muebles antigos, eses elementos que, pois, as persoas, pois, xa non queren dispoñer deles, ou os cambios. Xa nos entendemos. E a partir de aí, pois, bueno, todo o que conleva o que é o compostaxe, máis que me dicías, temos que seguir formando e facendo campañas, sobre todo nos máis novos, porque son as campañas que realmente funcionan. Os que fan cambiar os maiores son os rapaces, eso está claro. Entonces, bueno, estamos con estas campañas de formación, toda vez que hubo que, dende fai ano e medio para acá, estás instalando o colector marrón e demais, entre outras cousas, porque a xente maior entende dunha forma que non entenden os pequenos, pero son os pequenos que cambian os hábitos, que canto mellor reciclemos, máis barato nos vai costar a nós como Concello a recollida de basura, e se nos sale máis barato a recollida de basura, non se vai haber incrementado o recibo da recollida de lixo. Básicamente eso, é dicir, que todos nos integremos, que todos traballemos e que todos colaboremos por que o reciclaxe vaya na mellor maneira. En beneficio común. Exactamente. E aí chegamos a que xa comentamos na última entrevista que pasou por aquí, o saneamento. Pero están aprobados e axudicados en Sallares e San Clemente. Con estas dúas obras que quero que me comente, con estes dous proxectos, canto quedaría de saneamento, como estaría o Concello? Nós temos un cálculo aproximado todavía, non temos o definitivo, nós creemos que temos aproximadamente un 80% feito.
A pesar deso, claro, agora falta, sobre todo en sitios máis aillados, non? É dicir, sabes que cando faz un saneamento, faz os colectores xerais, onde aglutinas o maior número de casas, é dicir, tens que buscar a repercusión do custe polo número de vivendas recollidas. Entón, bueno, agora quedan as partes máis difíciles, máis costosas e demais. Si é certo que temos unha das parroquias, en diferencia das outras, que é a que menor número de saneamento ten, que é Godos, que é na que nos teremos na que estamos empezando a traballar ahora xa con proxectos e demais. E, bueno, con estes dous proxectos, tanto o que comentabas, que xa están axudicados 600.000 euros en ensayar agora mesmo, e 600.000 que se axudicarán tan pronto cheguen os permisos oportunos a través de, que son os de San Clemente, aí daránse dous golpes grandes, pois tanto nunha parroquia como noutra. En Coro, Augas de Galicia, como está o convenio, que parece que hai algún cambio por aí, ou polo menos na xustificación das inversións do que reciben como canon os tres concellos afectados, que é Cuntis, Moraña e Caldas. Bueno, é un convenio que dende o seu origen o convenio firmábase e xustificábanse accións culturais tamén. Bueno, pois Augas de Galicia xa dende o ano pasado estános insistindo bueno, vai todo encamiñado a que o convenio vai máis destinado a accións medioambientais que a accións culturais. Pero, bueno, teremos que adaptarnos e xustificar. E as actuacións que necesita o Concello de Caldas de Reis, que necesita para sobre Umia e as competencias de Augas de Galicia, dragado, limpezas, permisos, autorizacións, digamos. Sí, no que é no tramo urbano, que empeza pois aproximadamente no entorno do asilo e acaba pois onde termina o muro da Tafona, aí é onde nós temos un pouco máis de traballo que temos que facer. De feito, estánse recollendo, retirando árbores, facendo mantemento nas ribeiras e limpezas, sempre cando Augas autorice, están autorizando, estamos facendo todo baixo a súa man, cas declaracións responsables ou cos permisos pertinentes. De feito, queremos agora, que en principio ten que estar a piques de chegar a autorización definitiva para poder recuperar o entorno donde era a playa fluvial e máis o palco no río, queremos tamén recuperar ese entorno para o disfrute da xente. E bueno, nós si consideramos ou si pedimos a Augas de Galicia, pois non sabemos moi ben a forma de facelo, porque aí para iso hai técnicos, pero nós entendemos que un dragado como se facía antiguamente e demais si permitiría erradicar esa sedimentación que depois crea esa vegetación, que é o que realmente a xente de Caldas non acaba de comprender, non acabamos de ver nin de comprender no leito do noso río, non? Nós queremos ver unha lámina de auga, non queremos ver pois un xardín no medio dun río. Mas fai tapón e sube o base, co cal... Sí, a sedimentación cada vez é máis, co cual cada vez hai máis sedimentación, máis erva, menos auga, e eso non é o que nos gusta nin o que queremos. E por outra parte tamén, tanto con augas como con patrimonio natural, temos que pelear porque de alguna maneira pois traten de erradicar de todo ese treito do río, cando menos a Egerensa, que son competencias, teñen a capacidade para poder facelo. Señor Pérez, como está coidando, mantendo o camiño portugués a Santiago? Pois é outra desas cousas que nos tocan de coidar e de manter, pero claro, sempre baixo a prescripción deles. O camiño, hai zonas onde está moi ben e hai zonas onde está moi mal. No seu paso por Arcos, por exemplo, porque coincide onde hai vivendas, onde hai tráfico rodado, hai que facer máis traballo do que realmente nos... Bueno, pero agora xa acaba de marchar o inverno, xa estamos na primavera. Agora debería de facerse un bacheo que polo menos aguantara ata o inverno que ven. Claro. E, ademais, bueno, Caldas é non só cabeceira de comarca, sino que etapa, cabeceira de etapa do Camiño de Santiago, non? E os peregrinos e o impacto económico e social que ten o Camiño de Santiago e os peregrinos é importante, non? E, ademais, fai uns días eu creo que estábamos vivindo unhas borrascas importantes e un grupo numeroso de peregrinos que chegaron e vostedes abriron o pabellón de deportes para poder acollerse e que poderan ter un pouco de descanso, non? Sí, vamos a ver, nós o que o pabellón demándanos moitísimos grupos, moitísimas empresas, incluso que se dedican a facer excursións. Nós sempre dicimos que non.
o pabellón non é para Claro. iso. Ademais, hai 1.600 camas aproximadamente en Caldas, non vamos a facer unha competencia desleal dun negocio, dun sector que dinamiza e favorece moito a están a precios moi asequibles. Hai de todo, hai dende os albergues ata hotéis de moito luxo que aí están e todos teñen esa capacidade para poder acoller a todos os grupos que veñan. A partir de aí, si hai momentos puntuais, non son moitos o ano, por exemplo, foi esa semana, e pode haber o mellor algunha semana en pleno verán, donde dende a Asociación de Hosteleros se nos di, oye, temos un problema, xa estamos a tope e estános informando que dende Pontevedra, ven un grupo, vai vir unha banda que ainda por riba non teñen reserva. E nós, en resposta a esta Asociación de Hosteleros, que agora está renovada e estamos traballando man a man con eles, claro, eles dinos, é unha mágoa que cheguen aquí e teñan que coller un taxi para marcharse para outras localidades a tal. Entón, nese caso, nos abrimos o pabellón para que poidan pernotar estas 50, 60, 80 personas que quedarían fora, porque ao final cenan, desayunan, conocen e van a falar Caldas tamén, e van a falar ben de Caldas, porque favorecemoslle, facilitamoslle as cousas. Valga dicir tamén que neste caso en concreto había que facelo aínda que só fora por humanidade. É dicir, foi na borrasca máis grande dos últimos deste ano, polo menos, e había que facelo por ambas cuestións. Claro, porque chega ao final de etapa e se topan aí un grupo numeroso e tal. E isto non para que, ademais, fixo ben explícalo, que non xere tensións no comercio e nin no negocio da hostelería. Claro, nós aí, ao contrario, que queremos é favorecer un negocio que a xente se quede. Que é un dos motores principais do Concello de Caldas, e queremos que a xente se quede, porque quedándose van consumir aquí. Se ao final teñen que, o que dicimos, ou coller un taxi, ou coller un autobús e marchar para outro lado, pois lóxicamente ese gasto que podería quedar aquí, pois vai ser un sitio. De que xeito axuda o camiño a dinamizar o comercio, a hostelería, todo o resto de panaderías, pastelerías, negocios, souvenirs, etc, etc, etc. Vamos a ver, en maior ou menor medida todo o mundo se ve beneficiado, porque lóxicamente o impacto máis forte é na hostelería, hostelería. Pero claro, os hosteleiros despois tamén gastan e mercan e consumen en Caldas, entón ao final é un negocio que queda. Isto se estuveramos falando de países, o superávit que temos de moneda estranxeira, por decirlo de alguma maneira, quédanos aquí. É dicir, se cada peregrino que pasa de media deixa 30, 40 euros, se son 100.000 peregrinos anos, estamos falando de 4 millóns de euros que quedan todos os anos. Novos en Caldas, non é que se estén movendo os de Caldas, que tamén, senón que quedan novos cada ano. Entón, bueno, lóxicamente, eso fala que ten que ir ben a cousa no sentido de que temos os datos de paro máis baixos de sempre, os negocios están aí, lóxicamente, non pasando algunha dificultade que outra, seguramente, como en todos os lados, pero si é certo que temos un aliciente grande gracias ao camiño tamén. E se abre unha nova etapa ao frente dos hosteleiros, non? Hai que apostar por isto e o Concello, de que xeito, digamos que se abre tamén unha nova vía de colaboración, de apoio. Vamos a ver, nos que a Asociación de Hosteleiros, dende que se formou máis ou menos alá pola época da pandemia, vimos traballando bastante man a man con eles, reunións periódicas, mensuais, que a xente que estaba ao frente. Lóxicamente, quen estaba agota, digamos, un período de que son os propios hosteleros os que están ao frente da asociación e o tempo é limitado para todos, para eles tamén, non? Ahora, pois, colleu unha persoa que pensamos que pode axudar a seguir afondando e revitalizando todo o sector, e nós, lóxicamente, vamos a estar da man deles, porque estando da man deles, como digo, estamos da man deles, da hostelería, do comercio, desas todas pequenas e medianas ou incluso autónomos empresarios, que son unha parte fundamental e moi importante da vila de Caldas, non? Sin duda. E este fin de semana, festa, e ademais hai que prepararse para o deporte dos máis pequenos, non? Sí, señor. Campeonato mundial de taekwondo. Non é mundial. Non é mundial, é galego. Bueno. É algo que sí que me gustaría destacar aquí, é dicir, o deporte caldense está vivindo un momento de éxito bestial.
dicir, cando non hai un fin de semana no que non haxe unha competición na que estemos representados dentro e fora do país, e que, como digo, que ademais se estén cumplindo récords, se estén ganando medallas, se estén en podiums, etc. En todos os campos, non? A semana pasada Sergio nun Rally Mix quedou campeón, Antía viña de bater un novo récord da súa, récord de España, fai pouco precisamente en taekwondo, tanto Cati Rebón como Roy Fraga conseguiron sendas medallas en campeonatos internacionais. Lóxicamente, para nós eso é un éxito. Ademais de que fala tamén moi ben da parte social dos deportistas e dos deportes en Caldas, non? Porque esa parte social fai que por exemplo, no caso de Lua Piñeiro, que agora fai este campeonato galego, seguramente teña capacidade para estar en calquera outra localidade, con unha escola moito máis grande, pero quixo facer da súa profesión aquí en Caldas. Está facendo campeonatos galegos, como outros internacionais que se teñen feito aquí en Caldas, sobre 800 aproximadamente, 800. En participación este ano. Vimos de celebrar na Semana Santa tamén o Campeonato Internacional de Fútbol, para novembro xa hai outro campeonato tamén da Península Ibérica de Hapkido, é dicir, o momento deportivo de Caldas é espectacular. Eso trae turistas, é ocupación, falar de Caldas. É publicidade para Caldas, ao final. E, sobre todo, a parte da publicidade de todo eso que é fundamental, a mí sí que me gustaría, que sempre yo digo a eles, gustaríame aproveitar para poder dicilo aquí, todas as directivas dos clubes que están dirixindo os clubes deportivos de Caldas están facendo unha labor fundamental, porque non só están formando os deportistas, senón que ao final forman os deportistas, pero na base está formar as persoas. Correcto. Eso é fundamental para que Caldas teña un futuro moito máis brillante do que xa ten. Que así sexa. Chegamos ao final do camiño. Temos que facer unha parada, pero ten un último minuto para dicir o que vostede queira, o que eu non lle preguntei, ou como resumen, ou como consello ou mensaxe aos veciños de Caldas. Como resumo de todo, pois un pouco comentar que Caldas está no bo camiño a día de hoxe, e que Caldas ten proxectos moi ambiciosos en riba da mesa, que, como todo, como os nosos particulares, uns sairán antes, outros sairán despois, somos ambiciosos, estamos traballando, temos as ideas claras, sabemos cara onde queremos ir, sabemos o que os veciños nos piden, e cando non sabemos, pois como cos maiores, preguntámolo, porque ao final, se estamos aquí, é por e para eles. E a partir de aí, chegaremos a moi bo porto, seguro. Pois que así sexa. Jacobo Pérez, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. O placer é para mí, como sempre. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias. Moi boa noite. Igualmente, gracias. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade. Amando os patrocinadores, volvemos. Recibimos a David Castro, alcalde de Ribadumia, onde estamos aquí nesta sede, pero ademais é presidente da Mancomunidade do Salnés, da que falaremos moito, así que non o perdan hasta ahora mesmo.